Son Ana Tenorio, son a autora dos primeiros premios de Turismo Rías Baixas. A peza está inspirada no símbolo do logotipo de Turismo Rías Baixas, partindo dunha cruz que está feita con dous boomerangs encontrados, non, na punta, que está falando do eslogan da marca, non, que é voltar á orixe. Fixen varios bocetos e fixen un prototipo en papel. O que fixen foi pasar do plano bidimensional do logotipo a 3 dimensións. Tanto as persoas ou entidades galardonadas que son únicas, pois tamén as pezas que van a ser os galardóns, pois tamén son pezas únicas que están feitas artesanalmente, todas a man, paso a paso, o sea que non hai dúas iguais. A búsqueda da cor foi un desafío. Sempre é unha honra, non? Participar e que sexa algo para agasallar a alguén tamén, non? Para recoñecer o valor de alguén. De alguna maneira me está recoñecendo a mí o meu propio valor, escolléndome para facer as pezas. Formo parte eu tamén disto un pouco.